O 6 de novembro abre a campaña da ameixa babosa en Ribeira. Abrirase a totalidade de zonas e todavía están por determinar os topes. Así se determinou nunha reunión mantida esta semana na sede do Pósito. A escaseza de ameixa babosa provocou este ano o atraso da campaña de marisqueo nas concesións de Ribeira, que non comezará ata principios do mes de novembro. Os muestreos realizados pola confraría non son positivos. Contase que asa a metade da produción de babosa que o pasado ano. Esta é a campaña forte do marisqueo en Ribeira. Sí, é a campaña da ameixa babosa. Este ano non saliron as pruebas, os muestreos moi ben, pero bueno, é a época que temos para quitar a ameixa babosa, para algo para conservar, que non creo que haba moito este ano, moi pouca ameixa, é grande, moi pouquiña tamén, pero bueno, é a época que temos para quitarla. A campaña foi atrasada para deixar medrar os exemplares, dado que hai moita cría nos bancos marisqueiros. Este ano contamos con a mitad de ameixa, máis ou menos, que o ano pasado. O tamaño é comercializable casi todo, pero non criou moi tarde, ainda se empeza a haber un pouco de cría ahora mismo. Entón, vamos a retrasar un pouco para darlle tempo a que siga desovando ou a que desarrolle un pouquinho esa cría e non rompela tanto. Dende a confraría descoñecen as razóns polas que a ameixa non desovou, entre as hipóteses que se baralla está a falta de chuvias, que provoca un incremento da salinidade no mar. Hai moitas hipóteses. Nós creemos que será pola chuvia, que como se levamos moito tempo sin chover, non hai bastante agua dulce na ría, non hai suficientes nutrientes, entón a ameixa pois non desovou. O descenso de babosa verase compensado co incremento da ameixa rubia. Dende a confraría barallan facer unha reducción dos topes de babosa para que esta especie chegue ata a época do Nadal cando os prezos ascenden. Máis de 180 embarcacións con unha media de 2 tripulantes traballarán en Ribeira na campaña da ameixa. Entre eles, varios mariscadores de outras confrarías que mercaron embarcacións neste municipio.